días, compis e compas, dende Planeta Nubeiro, que en este terceiro vídeo, en esta terceira edición, que vamos a seguir un pouco polo camiño tipo, chamémosle así, formación escola para encender un pouquiño máis no futuro a rutas andainas e ascensos a montes e montañas galegas e demais similares que estamos reivindicando e estamos amosando o mundo aquí dende este canal. Ben, en este vídeo vamos a facer algo que me gusta moito facer nas montañas, cando estou nos cumios, e vades a ver que diferentes tipos de montañas que son o que eu lle chamo vistas de páxaro. É dicir, vistas de 360 graus, que ves todo o teu redor, e dende ali que cumios e lugares significativos se ven, porque a veces saímos a subir unha montaña, e chegamos ao cumio e empezamos a ver se fai sobre todo un bo día despexado outras montañas que están ao redor que nos empezan a chamar a atención. Igual na primeira vez que subimos a montaña, a segunda non tanto, pero cando temos o gusaniño do corpo empezamos a ver no paisaxe montañas que se diferenzan das outras pola súa forma, cercanía ou silueta, e nos gusta saber que estamos vendo, en que lugar está esa montaña, como se chama, e logo xa cando estamos con alguén que lle gosta e entende, nos dice, mira, es aquel monte que se ve alá, ou aquela serra ao fondo de todo, sí, pois esa serra é tal, e quedas abrallado, ca boca aberta, da gran distancia que está mellor en outra provincia, en outra esquina da montaña que estás vendo. Pois ben, eso que me gusta facer a min tamén, entón vos vou a enseñar aquí 4 montes diferentes da terra galega que seleccionei un pouco nos vídeos que xa tiña porque teñen bastante bo día, de 4 lugares ben diferenciados no territorio galego, un nas serras orientais, outro nas serras do sur, sin ser das principal serra, outro nas terras do Miño, nas terras de Pontevedra hacia Portugal, e outro por máis ao norte, no noso sistema máis alto septentrional, é dicir, máis do norte. Dende el vamos a ver cumios e serras tamén de outras comunidades como de Asturias ou Castilla e León, ou o mesmo da veciña Portugal, veremos tamén moitos montes emblemáticos deles que se venden de cumios galegos. Así como va de saber que hai cumios galegos que non son montañas, non son serras moi altas, pero polas súas características xeográficas que se atopan, é dicir, que está rodeada de moitos vales ou está rodeada dunha zona que ten pouca altura e as serras máis altas están alexadas, va de saber que ten un campo de dominio visual impresionante con respecto á súa altitude. Entón, este vídeo para todos e todas aquelas que vos encanta a xeografía e demais o territorio, lugares e espazos e todo o que sea paisaxística, vos encantará. Dende Planeta Nubeiro, vamos adiante con este novo vídeo.
Monte Faro, una zona entre Dodeza y Chantada, que sí que vemos al lado, Monte Faro, es decir, que estamos ahí en el interior, el centro de Galicia. Con todo, volvemos a planicie Talimia, por último...